O campus de Ourense abriu as súas portas ao alumnado preuniversitario coa celebración da xornada Coñece o campus de Ourense. Nela, arredor de 900 rapaces e rapazas, 450 cada un dos días de centros educativos da provincia e a súa contorna, teñen a oportunidade de coñecer de primeira man as súas instalacións e as titulacións que nel se ofrecen. Esta é a segunda xornada que temos, ainda temos dúas máis programadas para o mes de abril. Nesta primeira tanda, na que temos 2 días de Coñece o Campus Ourense, de xornada de portas abertas, viñeron un total de 18 institutos e 950 estudiantes. Temos unha suerte que todas as titulacións do campus teñen unha empregabilidade altísima, cunha repercusión de salarios moi boa, entón, pois, a xente estudia para traballar e teñen unha boa salida todas as titulacións que temos no campus. Nos preguntan, sobre todo, por salidas profesionais, é o que máis lles interesa, de que van a traballar. E a verdade é que estamos moi contentos porque o 60% dos estudantes que temos no noso campus é de fora, que iso indica o atractivo que supón as nosas titulacións, os nosos estudios para toda esa xente de Galicia. Entre os puntos fortes deste campus, o vicerreitor destacou a súa excelencia en docencia e investigación, apuntando o seu posicionamento en diferentes rankings internacionais, os altos datos de empregabilidade das súas titulacións, a súa ubicación no centro da cidade, a calidade e diversidade da súa oferta cultural e deportiva e a súa internacionalización. Temos unha completa formación cultural, tanto deportiva, e aparte o noso campus, a ubicación é idónea porque podemos utilizar tamén a oferta que ten a cidade. Entón, pois é moi complementaria para os propios universitarios. A actividade continuou con visitas guiadas ás diferentes escolas e facultades do campus, tendo o alumnado que escoller entre realizar un itinerario polas titulacións do ámbito xurídico-social, humanidades e artes, ou polas do eido de ciencias e enxeñaría, segundo a modalidade de bacharelato que están cursando.